Boas tardes, comezamos outra transmisión máis. Primeiro de todo, darvos as gracias por estar aí, darlle tamén as grazas a todos os dous equipos que se enfrentarán hoxe, os Gaels e os Lorchos, os Gaels de Compostela, os Lorchos de Boiro, o equipo máis potente de todo o Barbanza. Sabedes que non son imparcial nesta retransmisión, pero tentarei non facer o mellor posible. Grazas aos equipos pola boa vontade. E a ver se me escoitades ben, porque tive un problema de última hora co Bluetooth, co micrófono Bluetooth, e entón estou con outros que ao mellor se ven máis interferidos polo vento, pero agardo que sexa de interés. Estamos na fase Shield, os Gaels, se non me trabuco, 3 vitorias, os Lorchos 2, partido de máxima competencia. Está a piques de comenzar. Temos un novo formato para os vídeos. Eu creo que vai estar ben, non sei o audio, que eso verémolo despois, pero si o que a anotación e a progresión, non, do partido. Vai dar comezo a árbitra Maribí, despois repasaremos as alineacións. Estaba axustando os últimos detalles e temos o comezo do partido. Temos a primeira posesión para os Gaels. Lembrade ese salto de 1 contra 1 xa desta temporada, e comeza con o número 10 Dani Hermo terá posesión. Como sempre, pedirvos desculpas polos primeiros minutos, que sempre teño que ir afianzando cousas. Con número 7 temos a outro Dani, a Dani Lema. Se hai algún dorsal que non me dan correctamente, pois veredes que me trabucarei. Aí está Alberto para Dani. Temos primeiro gol de Dani. Teño aquí, con o novo programa, vaime levar seguramente un poquinho de tempo algunhas cousas. Por exemplo, non lle din o tempo, voulle dar a hora, o sea que non vos fiedes moito deso. E fora. Moi ben. Bueno, pois despois desta comezo de retransmisión tan mala, imos centrarnos. Balón para Estrela. Estrela está xogando moi directo, buscando o xogo dos Danis no medio, e de Alberto. Ese balón longo que iba para Dani Lema, creo. Non sei, non vexo todavía ben os números, teño que ir collendos. Moi ben, Iker avanzando dende a defensa, primeira línea, cruzando dúas, busca un pase bombeado para Mateo. Mateo pode ter ocasión de gol. Pídelle sanciona Maribí Benavides con pasos. Ou doble bote, non sei, probablemente doble bote. Porteiro é Robert, que me dixera que probablemente podría ser Héctor, pero ao final se ve que se liou el. Balón para Dani. Dani Hermo avanzando pola banda, enfréntase a Mateo. Cula con calma. Balón para Aitor. Aitor que fai o pase sen mirar. Recolle David. Vai Josa polo balón. E recupera de novo Alberto. Pois ben, vou ir repasando un poquinho a alineación mentres que
que xogan, cos Gaels o número 2 se mos deron ben, que eso é cousa dos equipos, o número 2 Roger, o número 7 Dani Lema, o número 8 Iago, o número 10 Alberto, o número 11 Dani Hermo, entendo que o 13 será Héctor, o 15 Aitor, 16 Nico, 17 Luis, o 20 se está de porteiro Robert, se xoga sería o 18, 72 Edgar, 77 Miguel. E nos lorchos o 3 Iker, cando temos esta falta que lanza Dani Hermo, que vai fora. O 5 Mateo, 8 Hugo, 9 José, 10 Isamel, 13 Diego, 16 Toni Chaves, 19 David Chaves, 22 Iván, 23 Luis, 27 Adrián, 32 Freddy, 46 temos outro Adrián, que coñecido como Oku, que xa o coñece moita xente, o número 66 Gerai e o 74 Davo. Despois deste repaso que me sirve a min para non perderme, pois volvemos á retransmisión. Cando o que leva a cámara tamén comenta, é difícil que se sigues o xogo na pantalla non ves os números, non ves ben as persoas, entón é máis difícil retransmitir, pero cando se acaba o partido xa se lle colle o xeito, vale? Está dominando este comezo de partido que lembrade leva máis ou menos un minuto máis do que aparece marcado Gaels. Ainda que tampouco sen ocasións claras, pero si claramente o medio do campo pois leva todos os balóns. Un valor largo hacia Rugger, saque de porta. Moi valiente aí, creo que foi Chaves, non? O número 16. A ver se podemos facer zoom. Pues mira, sí, pero nos descolocamos co trípode. Non, indica 45, sí, parecíame máis lóxico. Parecíame máis lóxico o 45. Sacan en curto. Aquí temos a Lema, efectivamente estaba confundido antes. Tiro moi apresurado e que vai fora. Pois o que vos digo, está dominando Estrela Gaels no medio do campo, pero sen eficacia. Bon contraataque, Gerai para Chaves e punto de Chaves. Que aí o incorporamos. Vale, xa llevamos collendo o tranganillo, vou a ver se deixo de pisar o trípode para que non vexades a pantalla movéndose todo o tempo. Creo que houve agora unha incorrección de saque, estaba apuntando o resultado, non vin o que pasaba. Un salto entre dous, sí. Salto entre dous, va a saltar Dani e Chaves, non cambian, ben José e ben Lema. Dúas forzas da natureza que van saltar. E aí gañou José neste caso, resbalón, pero por sorte non se mancou, que o que máis me importa, balón en longo, anticipase como Oku, Adrián, moi ben, con moita seguridade distribuiu o balón. Aí vai Iker facendo as transicións por parte dos lorchos en varias ocasións xa. Balón para Isamel para Gerai R Gerai. O que comentamos sempre, hai que colocar un pouquiño mellor o corpo, o disparo era bon, pero con 0,2 segundos máis de imitar o que é o tiro dunha falta máis estático, pois os resultados aumentan moito, sobre todo se están aí tan centrado. Falta, era un contra un, estaba, creo que era
Freddy, no? Se non me equivoco, presionando. Falta contra Miguel, que era o que collía o balón antes co 7, confundíame, pero eran 2 setes. A ver se lle metemos aquí un poquinho de zoom. Punto. Balón para Mateo. Mateo avanza, ninguén lle presiona, avanza para cara ao medio sen presa. Busca compañeiros, un pase que non era malo, pero que Iker non esperaba, reacciona ben. De novo Iker e Mateo. Están Iker e Mateo con paciencia, tamén tomando o seu tempo. Saben que o medio do campo deles estaba dominando, pois unha idea é cansalos, parece razonable. Vale, balón en longo, trastabillanse e entra Dani Hermo, que está en todos os lados a recuperar a bola. Moi boa salida de balón. Moi ben, moi ben. Esta triangulación para sacar o balón. Volve Dani Hermo, todo terreo Hermo, que parece que ten 10 anos menos dos que ten. A ver se os coita. Aí está dándolle salida ao balón. Medio do campo dos Gaels non está tendo oposición clara. As defensas dos Lorchos son un pouco lonxanas, non tan efectivas. Balón largo a José busca, difícil, pero aí a ten Samel. Buen defendido. Falta, moi ben insistiu, a falta de Dani. E o balón que queda para Geray, que va a tirar desde o chan. E agora sí, punto. Dende o chan, pois Geray ten moita eficacia. E 4-2. Balón que sacan os Gaels de novo. Están sacando os dous equipos os balóns da súa defensa se adiante sen moita dificultade. Bo disparo, pero saiu fora e sigue o 4-2. Temos un poquinho sol en contra, agardo que non moleste moito na imaxe. Balón para Mateo. Mateo con Freddy tranquilo buscando a Geray. Non o ten que esperar. Moi ben Geray, anticipándose o seu defensa. Colle carril central con moita velocidade. Pase difícil, pero o balón lle cae a José e errou. Non foi nin punto, pero a idea era moi boa. Lástima por José, que o fixo ben. Sigue o 4-2, foi unha ocasión de poñerse por diante. Saque de porta para o grande porteiro dos Gaels, porteiro das grandes ocasións. Isto tamén por si os coita, Robert. Saque en corto sen ninguna dificultad para Dani. Sube Rogers con moita potencia, lánzase cara adiante, levanta Aitor, pero moi ben ese corte dos Lorchos. Balón de José. Tiro e gol. Sacado casi da nada, pero moi boa xogada. Hai algúns xogadores de Lorchos que non coñezo, porque xa sabedes que por cuestións personais estuve un pouco desconectado 3 meses. En breve lle direi o nome, así xa o teño fichado, porque a xogada de subida pola banda foi moi boa. Poñéronse por diante os Lorchos, partido moi emocionante. O 22, que é Iván
Iván, moi boa xogada de Iván, hai que recoñecelo. Anduveronse ahora zurrando un pouco Iván e Miguel, quedou aí tirado, vale? Teño tamén aprenderme o nome de Nico, 16 de Estrela, que está sacando ben o balón desde atrás. Balón que lle queda a Lema. Pode ser xogada de gol, efectivamente, xogada de gol. Pouco lle durou a alegría aos lorchos con ese gol de Dani Lema, esta vez sí. 7-5. Vai sacar Adrián, Moku. Adrián porteiro. Saque longo, entra no campo Diego por los lorchos. E temos algún cambio tamén no Gals. A ver se temos o saque de porta pronto. Hai outro cambio. Punto de Alberto. Como sempre, desculpademe se hai unha vibración cando marco as anotacións, porque de momento seguramente hai unha maneira máis rápida de marcalas, pero teño que facela da maneira así máis artesanal e movo un pouco o móvil. Balón para Iker, balón en longo para Diego. Diego rompe a línea central, pero cae o balón. Hai que intentar, e ahora falta dos lorchos, tenen que intentar os lorchos afinar eso dos botes e os solos, que o balón non cae ao chan. As posesións son sagradas no gaélico. Se sabedes, imos facer algunhas frases así famosas, como por exemplo, as posesións son sagradas no gaélico. Cada vez que fagan unha destas o comentamos, e así a ver se se lles mete na cabeza aos dous equipos e a todos os da Liga Galega, para que o gaélico galego sexa maravilloso. Dani Lema con tranquilidade, encima lle un pouco José, non lle tembla mal. Outro Dani, un pouco perigoso, pero seguiu, moi valiente, é un xogador moi duro, moi valiente. Balón para Robert, que entrou ahora a campo. Alberto para Dani. Hai cambio na portería. Agardo que esta vez sí que sexa Héctor. E se non, pois, como sempre, desculpade, teño que ir a máis partidos para coñecervos a todos. Medio do campo xogo moi fácil por parte dos dous equipos, realmente. As defensas son moi lonxanas, un pouco en zona, ainda que é verdade que se os Gaels xogan aí a pases, tampouco crean ningún perigo. Semella que os lorchos están agardando un erro non forzado dos Gaels, xa que están a distancia, pois eso, de 3 puntos, non? 4-5, despois foi o 7-5 e agora ese punto de Alberto 8-5. Entrou no campo tamén Hugo, non o recoñecía porque está moi medrado dende as miñas épocas de adestrador de lorchos. Gústame velo aí con corpo e ademais con semella que con nivel físico interesante. Está facendo unha defensa contra Aitor. Sube outra vez Dani Lema, ahora sí que ten a 3 encima. O mesmo, posesión moi longa. Aitor volve a facer a mesma. Cuidado, que as posesións son sagradas. Aitor, primeiro miramos, despois lle damos a Mau. Cando vexas isto, que che sirva de recordatorio, se non, xa che recordarei mañá no traballo. Vai haber un tic, creo. Non sei se é un cartón, é un tic, un aviso. Non pode facer outra destas polo agarrón de Iker.
E volvemos ao mesmo, posesións moi longas. Gales teñen unha ventaxa de 3, non queren perder o balón fácil, e os lorchos pois non queren entrar na pelexa aberta e descolocarse defensivamente. Son dous equipos moi igualados, cando teñen pois unha plantilla pois similar a de hoxe, e os dous equipos pois teñen tamén medo a desconectarse do partido, non? E que se lles complican as cousas. Un partido importante na competición Shield. Estamos, como sempre, tamén dando partidos. Bueno, agora este ano non din moitos, pero os que se fixeron pois non só dos equipos punteiros, que moitas veces xa salen nas finais que retransmiten a Televisión de Galicia, senón que darlle visibilidade a todos os equipos. Por comodidade, isto lóxicamente pois sempre os Estrela Vermella e Gaels e Lorchos pois terán un poquinho máis de espazo, pero agardemos que se a saúde acompaña e a xente vos gusta estos contidos, pois que teñamos outra xeira de partidos con todos os equipos. Tamén terá que ir mollerando o comentarista, que é un pouco sosainas, pero se os partidos están interesantes, se vos dadelle aí a like, dadelle visionados e todo, que o xogador espabila. Bueno, un tiro lonxano que parecía menos perigoso do que era realmente, pero ao final tiña maldade de tiro de Diego, non? Desde esa distancia hai que buscar tirar a paus, non sei se era a idea, pero ao final se liu un tiro a gol, que no que estuvo ben o novo porteiro dos Gaels. Vale, ruptura de liña moi boa, que vos digo, non está vendo ninguna recuperación no medio do campo. Neste caso era Luís dos Gaels. Quizáis fai falta que os lorchos den un pasiño adiante, aínda que tampouco lles está saindo tan mal a estrategia. Están a 3 puntos aí, non están para nada fora do partido, tamén non están facendo un esforzo físico na defensa moi bestia. Vale. Pois as defensas longas se rematan en tiros así. A veces o que pasa cos ataques longos é que o propio equipo que ten a posesión se desespera un pouco e acaba optando por tiros en canto ten a primeira opción, non? Por exemplo, ahora que Alberto fixo tiña que ter máis paciencia e non tirar nesa, non? Tirar na seguinte. Non era unha acción cómoda e hai que ter esa paciencia. Balón longo para Luís, que era o 23, tiro de Isamel, fora, dano que non... Vale, pois debe haber aquí un erro, non? Ben, teño eu a alineación. Vale, xa vou collendo o nome, 23 Luís, 22 Iván. Feito a Luís creo que o coñezo de algún adestramento ou de velo en algún lado. Xa vamos collendo aí as novas caras deste Lorchos 2026. Robert, que se dá un paseo polo campo de Chaián, de Trazo, que se tamén lle pide unha actualización, pide un campo de augas santas 2.0, o concello de Trazo se estira, se escoita isto, falta para a favor dos Gaels. Vamos facer aquí un poquinho de zoom para que se vexa como lle falta o respiro a Robert, pero suficiente respiro para facer un saque de falta. Balón para Dani. Estos partidos que non hai a Televisión de Galicia tamén nos podemos permitir alguna coña e facer un pouquiño de diversión, a ver mesmo facer algunhas frases internas do gaélico que podamos comentar de maneira divertida e simpática. Aí está a Lema,
é raro que se quede sin tirar, vale? Pero ben, tivo paciencia, ves o que lle digo, non tiña opción boa e tuvo esa veteranía para reciclar a xogada e buscar unha opción mellor. Robert, como lle gusta tirar, pois non a veu. Eu creo que era bo tiro, non é unha distancia que tampouco se falle moito, pero a defensa era moi lonxana, pero veredes que os equipos de medio tabla para baixo, pois normalmente cando tiran non escollen tan mal os tiros, pero tiran moito máis apresurados, precipitados e sen colocar tan ben o corpo. Hai que ter esas décimas de segundo de colocar o corpo. Vale, vai Lema é un xogador que a estes niveis fai moitas diferencias, lánzase forte, Dani Hermo, quer ir a gol e penalti en contra dos Lorchos. Vamos a poñerlle o zoom. Vai no tirar Alberto, non? Alberto contra Adrián, a ver se nos deixa ver o brillo e a ver se me está escutando co aire. Lembrade que tive un problema de auriculares. Tiro de Alberto, casi yo para, pero non. Anotación e metemos aquí os 11 puntos os Gaels, 11-5, comeza a abrir fenda o equipo das terras de Compostela. Saque moi pouco eficaz, punto de novo para Alberto. 12-5, estos saques hai que tamén erradicalos do gaélico. A veces non é que o porteiro queira facer e que lle sale mal, pero fixadevos que os Lorchos non están poñendo ninguén diante de non están poñendo alguén diante de Alberto. Eso pode ser perigoso porque o porteiro sempre pode errar en calquera xogada, non? Vale. Saque de banda que concedeu Maribí para os Gaels. Está Lema avanzando, está levando moito peso da posesión. Despois está Nico para Roger, Dani Hermo, moi suelto todo o partido o medio do campo dos Gaels. Dani Hermo para Aitor pasa mirando, volves a pasarse a mirar, Aitor queima a bola. Tes que ter esa paciencia, é un xogador que ten que ter paciencia porque ten que confiar tamén nas súas posibilidades. Ao final o que acaba é pasando sen mirar e perdendo moitas bolas cando non pasa nada por dar un bote ou mesmo intentar un solo. Avanza Iker, balón que lle cae a Dano, Dano remata, dá o balón no poste. Non foi mala idea de Dani, pensei que era un pouco peor do que realmente foi. Xogada de perigo, podía meter os Lorchos de novo no partido. Lembrade que levamos uns 26 minutos, que lle din un poquinho tarde o tempo. Resultado de 12-5 para os Gaels. Bote no que falla a defensa e Alberto está facendo estragos contra os Lorchos de Boiro. 15-5, deixaronlle moito a posesión e agora as xogadas castigan moito máis que noutras ocasións. Creo que sería unha necesidade para os Lorchos meter máis carga no medio do campo, disputar máis as bolas e despois ser máis agresivos no ataque. Están avanzando pero un pouco blandos. Aí está David, é o primeiro que ten que ser un poquinho máis agresivo. Ese tiro a paus, ao final baixou, era a gol. 45. Boa idea, pero que falamos, non? 0,5 segundos para posicionar mellor o corpo e que os tiros a paus saian realmente a paus, altos, centrados. Todos estes xogadores que están aquí nos dous equipos, o 60% polo menos teñen capacidade de facer mellores tiros dos que fan en xogo. Eso
animos a todos a que se esforcen, o adestren e o consigan. Aí vai Gerai dentro chan, ten moita forza, punto. É moi difícil facer eso, dende un 45 facelo tamén, moi bo pé desde o chan de Gerai, é perfectamente válido, moi útil precisamente para estos 45s. 15-6, os lorchos que queren non perder a cara frente a un Estrela Gales que está nesta primeira metade amosándose superior. Dani Hermo, Alberto, está sendo moi incisivo Alberto, ten esa agresividade que reclamaban os lorchos antes, entra solo, punto, asegura Luis, xogador dos Gales, 16-6. Outro saque errado que recupera Aitor, pero non a dá erguido. Moi ben, moi agresivo Aitor. Ten que ter cuidado os lorchos nesos saques, ten que poñerse sempre un xogador por diante do dianteiro centro dos Gales, por se acaso Adrián erra no saque, que pode pasar porque non ten moita presión arriba. Balón para Junior por aquí pola banda. Vai, se sigue esquinado, pero sigue con posesión, vai hacia gol, creo que vai hacia gol, palmea, non chegou Dano, ponse nervioso os compañeiros, pero é unha boa xogada, é un bo intento de palmeo, creo que non teñen que ser negativos ante esas xogadas, é unha xogada moi boa, e quizáis vexo que Junior podía rematar a cope, podía ser un pelín máis egoísta, aínda que a opción foi boa. Saque dos Gales, sempre que fago estes comentarios, como sempre, interpretadeos non como unha norma, non como unha cousa absoluta, senón como o afán de dar un punto de vista distinto. Aí vai Alberto central, de ser difícil paralo, balón para Robert, Alberto, parada de Adrián, moi boa parada, siga a xogada, e finalmente gol de Alberto, que non está perdonando, e acaba a primeira metade con 19-6. Vémonos no comezo da segunda metade. Desculpade todos os erros que houve na primeira, pero o partido creo que en xeral está retransmitido e vos pode servir para divertirvos e para vervos xogar, mesmo se fuchedes os protagonistas desta primeira metade. Vémonos na segunda aquí no campo de Challán, en Trazo.